Un veciño de Porto do Son con iniciais IOTA-ASV, de 56 anos, perdía a vida a última hora da tarde de onte despois de precipitarse por este terraplén duns 10 metros de altitude, cando circulaba por un vial na zona da Tarela, a carón da estrada C305, próxima ao cemiterio municipal. Por causas polo de agora descoñecidas, o vehículo precipitouse por este terraplén que teñen as miñas costas. O condutor e único ocupante do vehículo falecía. Cando chegamos ao sitio, pois comprobamos que había un coche que caera por un terraplén duns 10 metros de altura aproximadamente e estaba no final do terraplén volcado. Comprobamos, como é lógico, inmediatamente si había ocupantes no interior e efectivamente encontrábase o conductor no interior. Tamén comprobamos o estado no que se encontraba e por desgraza comprobamos que non respiraba nin tiña pulso. Ca axuda dos compañeros do 061 e dos médicos, pois tamén se intentou unha reanimación, pero non foi posible. Ademais dos efectivos dos parques de bombeiros de Boiro e Ribeira, así como tamén unha ambulancia do 061 e mesmo o helicóptero, aínda que finalmente este non chegou a intervir, tamén participaron no operativo Garda Civil de Tráfico e Policía Local.